Nadie cuestiona a estas alturas o incremento importante de costes de produción que se deu como consecuencia do incremento da enerxía, do gasoil, dos abonos, da electricidade, da mão de obra, dos plásticos, é dicir, que dependendo do sector en cuestión, pois as incidencias son maiores ou menores. Levamos prácticamente 2 meses en movilizacións continuas. Onte estivemos co sector de avicultura en Pontevedra, a semana pasada co de vacuno de carne. Continuamos co tema do leite porque é onde máis dificultades entendemos para que non colla unha vía de solución. A organización, tanto Lega como Unións Agrarias, fixemos desde o mes de junio, e é certo que tamén de forma discreta a Consellería de Agricultura tamén estuvo facendo xestión nese sentido, para mover o precio do leite na distribución, que se deixara de utilizar o leite como produto reclamo, evitar a súa banalización e a venta a pérdidas, e logramos algo histórico, que desde o ano 2015, donde a marca blanca do leite estaba entre os 0,55 e 0,58, logramos que a distribución fora sensible co problema e modificara no mes de setembro e no mes de outubro 2 subas consecutivas do precio da súa marca, da marca blanca, ao consumidor, nunha de 3 céntimos e noutra de 2 céntimos. Por lo tanto, ese 60% do leite que se vende como marca blanca subiu ao consumidor unha media de 5 céntimos que están pagando os consumidores e que a día de hoxe todavía non se lle repercutiron ao gandeiro, que se está quedando, polo tanto, a industria con ese diñeiro. En paralelo, ao subir a marca blanca, as industrias subiron a súa propia marca outros 3-4 céntimos. É dicir, ao subir a marca blanca da distribución, para que non houbera un solampamento de precios e que o consumidor pudera ter a tentación que en vez de comprar a marca blanca máis barata, comprar a marca da industria porque valía o mesmo, ese precio tamén subiu. Por lo tanto, as grandes empresas, Lactalis, Puleva, por a súa propia marca, están cobrando a maiores un mínimo de 3 céntimos máis. Por lo tanto, vemos que na venta de leite todas as industrias están percibindo como mínimo 5 céntimos máis na marca blanca que fan e 3 céntimos máis na propia marca deles. Pero é que a maiores, desde o mes de abril que se firmaron os contratos, se dispararon os precios da manteiga e da leite en polvo. Por lo tanto, a industria, todas as industrias, están tendo un beneficio non esperado de máis de 9 céntimos en litro de leite, que é o que lles queda de vender a manteiga e o leite en polvo do que lles sobra do litro de leite que compra. Sabedes, por o laboratorio interprofesional, que Galicia é a calidade de leite máis alta en proteína e en manteiga. A industria vende un 25% de leite enteira, un 25% de leite desnatada e un 50% de leite semidesnatada. Por lo tanto, da calidade de leite que lle vende o gandeiro e a que lle vende ao consumidor, quédalle un volumen importante de manteiga e de leite en polvo a hora de quitar para a desnatada, para a semidesnatada e incluso para a leite enteira, porque vendemos leite con máis grasa da que vai ao consumidor. Por lo tanto, como consecuencia de que se disparara o precio dos produtos industriales, están quedando ya maiores sin que contara outros 9 céntimos. Por lo tanto, ten pouca explicación que en un momento onde se rompe o incremento do precio da marca blanca, o incremento da propia marca, e un precio récord, como que vai haber agora no mes de noviembre, dos produtos industriales, que non seamos capaces de facela cumplir a lei. Facela cumplir a lei é negociar os contratos e pagar
ao eslabón de abaixo por de encima do que costa producir. Neste momento a exixencia clara que ten Unións Agrarias e que quere plasmar na mesa de negociación con ULEGA é única e exclusivamente non mellorar o noso marxen de beneficio, senón trasladar ao precio o incremento de costes de produción. Algo que no resto de Europa xa se trasladou. Países como Alemania ou Francia, que son excedentarios na produción de leite, están cobrando de media entre 39 e 40 céntimos. En Galicia seguimos estando en torno aos 33 céntimos, inda que nos últimos días están mellorando en pequenas cantidades os precios de determinadas industrias ligadas ao grupo de Mercadona, Pascual, Nestlé, pero sigue chamando a atención que as dúas empresas líderes en número de gandeiros, en volumen de recollida e en responsabilidade social corporativa, como é Central Leiteira Asturiana, que é o presidente de todas as industrias lácteas de España, e Lactalis, que é o presidente da Interprofesión Láctea de España, sigan negándose a negociar, sigan negándose a cumprir a lei, sigan negándose a trasladarlle aos gandeiros este incremento de costes. Tomamos unha decisión no seu momento de concienciar a distribución, de trasladar a precio ao consumidor, a PVP, un incremento que permitira formar precio de forma digna para o conxunto da cadena. Cumpriu a distribución, é certo que ainda estamos da media dos precios europeos, é certo que probablemente non chegue con estas dúas subidas e tendría que estar en torno non aos 64, 65 que está neste momento, senón cerca dos 70, como di a lei de cadena do Ministerio, pero é certo que fixeron esa parte do traballo. E quédanos neste momento centrado na industria. Por que eliximos estas dúas industrias? Porque recollen o 35% do leite en Galicia, porque teñen a responsabilidade importante de liderar dentro do sector e porque son as que se están negando a sentarse a negociar. Desde ahora mismo llevamos a trasladar novamente unha solicitud por escrito como ULEGA, porque legalmente as organizacións non podemos negociar precio do leite, só poden negociar as organizacións de produtores, que son as que están exceptuadas da lei de competencia, por lo tanto é legal pactar precios e negociar precios, e ante a ausencia de resposta a esta negociación vamos a solicitar formalmente, tal como recolle a lei de cadena, a mediación da Consellería de Agricultura para que garanta non só que se sumen e se senten nesa mesa, senón que se poñan en funcionamento o cumprimento de precios. E en todo caso, vamos a continuar apelando á complicidade do consumidor, non para facelo rehén do desabastecemento, senón para facelo cómplice de que, ca súa decisión de elixir a marca de leite que compre, siga presionando sobre estas dúas empresas. Estamos seguros que no momento en que seamos capaces de negociar un incremento de costes, non queremos ganar máis, senón neste momento simplemente que o que nos subiron os costes de producción poderlos trasladar a ese precio, se o consumidor nos respalda nesa campaña, estou convencido que é cuestión de horas que se senten a negociar e que de algún xeito podamos resolver un problema grave para o conxunto dos gandeiros. É certo, e se está trasladando a idea de que non se explica ou se está facendo campaña de que Central Leiteira Asturiana xa subiu o precio do leite. E é bo que sepamos que nin Lactalis nin Central Leiteira Asturiana modificaron o contrato firmado no 1 de abril. Cando estamos falando de Francia, de Alemania, de precios de 39, de 40 céntimos, cando o Ministerio dice que o precio de costes de produción está situado entre 0,35 e 0,38, temos que dicir
que Lactalis ten un contrato de 29,50 e que Central Leiteira Asturiana ten un contrato de 29,50. Porque está habendo unha campaña dicindo que Central Leiteira Asturiana subiu o precio e que nos estamos mentindo. Por unha sencilla razón, o contrato de Central Leiteira Asturiana fija un precio base de 29 céntimos, 29,50 por litro de leite, por 70% do leite. O outro 30% obtén en precio variable dependendo como evolucione o leite en polvo e a mantequilla. Os que levades tempo neste sector recordaredes que o precio do leite en polvo e mantequilla foi sempre o precio de regulación. Cando sobraba leite, como o leite non se pode conservar, se convertía en leite en polvo e mantequilla e se mandaba a intervención. Por lo tanto, o precio da leite en polvo e mantequilla sempre se utilizou como precio suelo para garantir unha estabilidade no mercado. Cando Central Leiteira Asturiana firmou este contrato, estableceu este 30% pensando que o precio era naquel momento por debaixo dos 29,50. A situación que se deu do incremento do consumo da mantequilla, sobre todo recordaredes como consecuencia das críticas sanitarias co consumo de aceite de palma, etc., levou a que neste momento a mantequilla estea nos precios históricos e de récord. Co cual, era de onde saca iso que dicíamos antes, que cada industria, ainda non vendendo leite en polvo e mantequilla, saca casi 9 céntimos de beneficio non esperado por esta especulación. Central Leiteira Asturiana, ao ter un 30% que ten que pagar en base a leite en polvo e mantequilla, tuvo que subir esa parte, e de aí onde dicela que subiu o precio do leite. Pero ese precio non é garantido. Depende de, o mes que ven pode baixar a leite en polvo e mantequilla. Nos podemos encontrar que é a única empresa que baixa o leite, incluso habendo incremento de costes. É como se alguén lle dicen que, porque este mes fixo moitas horas extras, lle subiron a nómina. Non, lle pagaron as horas extras. A nómina sigue sendo a que era, porque mañá non fai horas extras e volve a cobrar o que tiña. Por lo tanto, temos claro que non modificou o precio, que está simplemente maquillando e utilizando esa coyuntura que se está dando da leite en polvo e mantequilla. Por lo tanto, temos claro que na semana que ven apelaremos a que os consumidores redoblen a complicidade cos gandeiros a hora de seleccionar e continuar co boicot destas marcas. É certo tamén que non descartamos seguir presionando no cambio da normativa. O próximo día 2 se vai aprobar a reforma da Lei de Cadena. Nesa reforma da Lei de Cadena presentamos varias enmendas, algunhas das cuales foron aceptadas, fundamentalmente gracias ao grupo de Podemos, que foi un aliado natural na modificación desta lei. Se incorporou a modificación de coste efectivo. A hora de determinar os costes de produción, a lei era tan irracional que un traballador podía meter por conta allea, contaban eses gastos, se embargo os gastos do gandeiro ou da súa muller, se ele era o propietario da granxa, non se computaban como costes de produción, co cual, claro, salían uns costes de produción por as ganaderías familiares ridículos en lado ás macrogranxas. Eso modificámoslo para que se teña en conta. Non damos conseguido meter a figura do mediador, polo tanto a industria sigue tendo a liberdade, se non se quere sentar a negociar, non facelo e boicotear a negociación, cousa que noutros países como Francia o mediador é obligatorio, e si logramos meter o que é a regulación da venta a pérdidas. Por lo tanto, articularemos ao longo desta semana a denuncia formal dos contratos que siguen mantendo os precios do 1 de abril, cando os costes de produción eran sensiblemente inferiores. Por lo tanto, demostraremos que ambas industrias están incumplindo a lei e, por lo tanto, pedirlle a AICA que abra o expediente sancionador. Continuaremos co boicot deses produtos e exixiremos a negociación formal pedindo a mediación da Administración.